Ondas Limpas é un proxecto que busca concienciarnos co medio ambiente en este entorno que teño aquí ao meu redor, non? Gracias a un club de recente creación que é o Burela Surf Club. Pois o Burela Surf Club nace en 2023 grazas a 5 amigos con moitas inquedanzas sobre o deporte, o surf e a cultura, xa seña xa mariñeira ou de calquer doutra cousiña. O que fixemos foi ver que en Burela había unha carenza de un relevo xeracional que tomara a batuta do que ven sendo o surf, non? Víamos que na auga nós éramos os máis novos e gustaríanos que eso non fose así, e que o día de mañá nas praias da zona siga habendo xente de Burela que fai surf. Veñen ao Concello e traen unha idea que además encaixaba perfectamente pois coa nosa liña, porque creíamos que Burela necesitaba pois ter unha entidade, non, que promovera este deporte e con iso promover a recuperación medioambiental. Os tres pilares fundamentales deste proxecto son surf, medio ambiente e arte. Todos, ademais, entrelazados gracias á multitude de entidades que foron participando e fomentaron a inclusión social. A recollida de lixo das praias fixéronse no verán, xullo, agosto e setembro tamén. Nela participaron os nenos e nenas que temos nas actividades de verán, que se chaman Somos Verán. Participaron tamén os rapaces da Fundación Eusón e de Saúde Mental a Mariña. E tamén todo o mundo que quixo participar, porque, bueno, pois moitas delas as publicitamos, entón, cando quixeron participar, sin ningún problema. Pois todo o material que recollimos, que basicamente foi plástico, redes, nylon, restos de madeira, troncos e demais, gardámolo todo para que logo os artistas que se iban a encargar do muro o utilizaran no propio muro. A idea do mural surxe un pouco en base a unhas pautas principais que se nos dá, que é a representación do mundo do mar, da man do surf e un pouco a ecoloxía mariña, non? Temos que representar toda esa labor que hai que facer na recollida de praias, a recollida de lixo. O mural está feito basicamente pois, de todo ese material. Pois mira, en realidad tamén foi un pouco laboratorio, non? A nosotros valeunos un pouco tamén de investigación. Xa tiñamos experiencia con mosaico e ao mellor con texturas de cemento, que aquí tamén as empleamos, e a maiores pois tuvemos que estudiar como emplear os plásticos, a mellor maneira de pegalos á parede e de utilizalos, e que nos dera unha textura e quedara pictóricamente bonito. Para a realización do mural tivemos a colaboración de diferentes entidades de inclusión social e, aparte de outro tecido asociativo do propio pobo, que nos axudaron en base a talleres, facendo obradoiros aquí no propio mural, e con eles pois, foi os que fixemos basicamente casi toda a obra. Xente que dá gusto traballar con ela e ver que se divirten un pouco, non? E que
e que lles vale como de liberación tamén un pouco, non, do día a día, e a verdad que moi ben, sempre é moi agradecido traballar con esa xente. Organizamos dúas charlas, unha charla é máis orientada ao público que non fai surf, é unha charla que deu Eric Rivière de olas XXL, que son ondas xigantes, e tamén deu unha segunda charla orientada a como perseguir os teus soños. Como perseguir sus sueños, de cómo necesitas de perder los miedos y mismo si nunca hubo antes personas con un objetivo, con un sueño como el tuyo, tú no tienes que se fijar en ellos, tienes que seguir tus objetivos con la seguridad que puedes. Cómo gestionar el miedo, cómo anticipar las sesiones, cómo la diferencia entre surfear olas grandes e pilotar en días de olas grandes. Tamén veu Tony Bat, que é un oceanógrafo a nivel internacional e surfista tamén de ondas xigantes, e veu a dar dous cursos de como entender o océano, como entender os partes de ondas, como saber cando hai olas, donde, por qué, como estas se forman. Estoy aquí hoy porque estoy dando un mini charla, mini curso, que es la segunda parte de unas charlas que di hace unos meses con el Surf Club de Burela. Y hoy estamos centrados en las previsiones de olas, cómo hacer las previsiones de olas para el surf y hacerlo mejor, con algunos trucos que he aprendido yo a lo largo de muchos años. Para concellos costeiros como Burela é moi importante ter grupos de acción como o GALP, porque permiten facer proxectos como este que poñen en valor, pois ao final, o noso litoral e o noso entorno. Pois grazas ao GALP tivemos a oportunidade de adquirir táboas para a iniciación, tamén táboas para a xente de Burela que xa está acostumada a facer surf, pero quizás non ten a oportunidade de probar distintas tablas por medios económicos ou por calquera outra cousiña. E ademais tamén nos deron a oportunidade de comprar surf skates e neoprenos tanto para meterte ao mar cos neoprenos como para probar a facer surf pero no asfalto. E unha vez que xa tiñamos o material, o que fixemos foi organizar un bautizo de surf, que basicamente era como unha iniciación ao surf. Fixemos 6 sesións en total, e clasificamos aos participantes en función de si tiñan ou non coñecementos anteriores ao surf. De moitísima xente quixo participar, moitos colectivos, e non solamente nenos pequenos, sino tamén adultos e xente que nunca practicara, que lles encantou. Os resultados foron moi bons. A maioría da xente querería que esta actividade fora máis a miúdo, que houbera campamentos de surf ou que houbera actividades ao longo de todo o ano, pero foi moi positiva. O que máis me gustou debeu de ser surfear en sí, pero tamén que os monitores que eran como moi... que levábanse ben todos, falábanos a nosos moi ben, que había un ambiente chulísimo. Os monitores non paraban de insistir en que, facían moi ben. Se non collía unha ola, seguían ata que a collese. A ver, sorprendeu bastante, eu pensaba que iba a ser máis difícil, que iba a tragar máis agua, pero non, a verdade. Pois a verdade que me parece unha experiencia moi chula. Eu é a primeira vez que intento facer un pouco de surf. Ainda que só seña por darse un baño a estas alturas do ano, pareceme
moi agradable, vamos. É difícil de explicar, é algo, unha sensación que te engancha desde o primer momento, a adrenalina cando te leva a ola, a natureza, é unha sensación moi bonita. Para nós, cando falamos de surf, sempre dicimos que dende que saímos do coche ante que volvemos a meternos no coche co neopreno mollado ou co que sexa, todo eso implica facer surf. Dende que saes da túa casa para buscar unha playa, dende que estás na túa casa xa incluso mirando os partes, ou incluso dende que ves aquí e sabes que non vai haber olas, pero ves aquí e encontras a outros 4 ou 5 que tamén sabes que fixeron o mismo que a ti, non? Sí que esperamos que no día de mañá haxa unha gran familia de surfing en Burela que disfruten da cultura do mar e do deporte igual que o facemos nós agora.